Antes era máis que agora, porque antes viñan días de chuvia moi seguidos. Chovía todo o día, todo o día. E despois, así, a tardiña, a hora de salir as costureiras das casas para chegar á casa, un día, así a xuntiña da noite, viñan os campos. E chamaban os campiños da costureira.